que ir preparando da lotería deste ano, que xa están aí encima as fechas, amigo. Xa estás ca lotería, non me tires do xenio, lárgate dai, ti non certas ningún número do ano pasado. Vaite bebe menos viño que ainda te atropellar un coche, lárgate dai, ó. Oi, como te pos, carallo, pois eu fago as cousas por ben, que non ando para lle facer mal a nadie, home. Me cago na vida. Que canto máis boeras coa xente, macho, máis che dan por saco. Me cago hasta no precio da gasolina. Será posible? Como está? Eu non o vi. Vicente Xoán, este é o conductor do vehículo. Pase para aquí que lle moi fer a prova do alcohol. Poñas aí. Sopleme aí e sopla hasta que eu mando. Non hai nada que facer, o señor Moreno. Pobre. Andelecio, anota aí a hora da morte. A la orden, Vicente Xoán. Andelecio, isto debe ser do jueves. Bueno, o jueves non é. Pois non sale do medio. Tranquila, generosa. El no ceu a ti na gloria, home, el no ceu a ti na gloria. Dalle, Señor, o número enteiro para que os veciños disfruten do diñeiro. Irmáns, todos xuntos. Dalle, Señor. Moi buenos. Melisaro, claro que faz aquí? Como que faz aquí? O rin, carai. O richo? Ali salindo do abanico veo un desgraciado que viña borracho e atropellou-me e reventou-me ali. Había ti vos tamén? Eu viña a ver, non tengo culpa ninguna. Pois tens que volver para baixo. Como? Para baixo non podo volver, San Pedro. Levo 2 anos seguidos que fallei o número da lotería do neno. Se volvo para baixo vamos a matar e teño que volver, e andamos daqui para lá. Tens que volver, xa chamou falloso 3 veces, que te precisa para doar. Ai, sí? Sí. Pois unha cousa, San Pedro, vos aquí do ceo que sabedes todo, non sabrás o número da lotería do neno do 2026? A do neno non, pero podo chegar a do bordo do Nadal. Sí? Sí, espera aí. Oi, váleme tamén. Este é o número que vai salir? Mañá. Pois teño que volver logo. Pasa para baixo. E por onde sale agora? Pois mira, vámonos unha cerveza. E no fondo á dereita está a saída. Veña, tira para baixo. Moitas gracias, San Pedro. Ahora. O número enteiro para que os... Aí, aí! O diñeiro... Está tocando aí. Están pegando aí, Sacadeo para fora, sacadeo para fora. Ai, que está tocando. Este ano, sí. Merca 11 e colabora coa Comisión de Festas de Santa María e San Roque do Campo, o Irixo. Este ano, sí.